Hola, buenos días. ¿Qué tal? Marina, un aplausillo, veña. Vamos. Vinde para aquí, sentamos con nós aquí un pouco. Hola, hola, chico. ¿Qué tal? De aquí Sentai no, por... ¿no? Bueno, sentai por aquí. Ti vas para a esquina, No, bueno, aquí pues... no medio, aquí no medio de profesoras, claro. Claro. Senta aquí, Ponte ti, Marina. senta aquí. Eu poñome aquí. Ai, profesor, vai che... Mira, home, que ya estamos aquí. Estamos aquí un pouco transmitindo cantares que nos aprendestes vos. Entonces, ás veces a xente ten preguntas e eu digo, pois eu non sei. Pero mira, se están elas ali, xa vos preguntamos directamente. Bueno, o que sabemos. Home, o que sabedes. Preguntamos, pues non sabemos, podemos contestar. Bueno, pues entonces, vale. Entón, As cousas olvídanse, xa os anos veñen encima das cousas vas. bueno, Olvidámonos, bueno, vamos. claro, que me dera a min olvidarme como vos olvidabos, caramba. Quen debía de ser. Estamos así que... Mira, logo nos estábamos preguntando se nos podíades tocar un cachiño dunha jota. Un cachiño. E igual, se acertamos dunha que tamén aprendimos antes un pouco, igual podemos cantar todos xuntos. Non quedas ti sola. Ah, entonces sí, porque... Sí. Ela canta, pero eu non, porque a miña garganta non nos quere. Hai unha pandeira, deixamos a Marina, non te parece mal? No, ela. Ah, eu sí, vou cantar eu só. E cantamos nós contigo tamén. E tú tamén tocas, non? A tu ponte aquí que tocas para No, pero aquí. Tal cual tocaches outro día na boa, así, igual. Pandareta, pandareta. ela. Esa sí, ou unha calquera. A ti porque non toca Gloria na ton. Eu non río. Rías, a me rías, entonces... Toca Marina, veña. Aí vai. A tocar la pandareta, camei unha teonoga, a mailo ripiña para de botar de Roma. A la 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 la. Ay, veniste sonándote y mi marido no viene. ¿Quién será la picarona que a mi marido le tiene? Ah, la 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 la. Porque contar mal de niña, ya que tanto le quería, a ti todo te dejaba y a mí todo me decía. Ah, la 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 la. Ay, perdón. A veces non sabemos si cantar contigo porque nos gusta tanto escoitarte que estamos a escoitar. Ay, eu solo que me empago como outro ao vivo para arriba. Ai, Dios mío. Bueno. A ver xa unha está. muñeira. Dúas coplas. Dúas máis nada. Dillo, Tom. Vamos, vamos. Mulinera, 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 rivera, mágica, mulinera, no recuerda yo montaña. La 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 la. Ayúdame, compañera, compañerita leal.
Ela maestra nisto, é. Eu sí, que Dios me dera. Unha mestra de caramba. Sí. Bueno, fala entón. Logo, que máis, en cada festa, que máis se votaba? A Jota Miñeira. A ti que... Ai, Tamén o corrido es que ai, mi madre. Pero o Janem me la cantou. Pues era corrido. Non morriades de min, Que no, por favor. Gracias. Gracias a todos. Tamén digo que estou a sudar. E ten razón. Ai, xa mira a chaqueta do meu. Jesús. Jesús, Jesús. Isto é a braveza, sabedes? Home, claro, mirarme aquí no medio esta bella a tocar aquí a panderte no medio das raparigas que saben máis que a mí. No. No, que va. Non saben... Aquí hai profesoras e todo. Hombre, pois está ben. Está ben. E parece moi ben. Que seades profesores. Profesoras e profesores. Profesoras. Bueno, pues que? Faltan os agarrados. Ese xa non agarrado, que é un corrido. Era un corrido.
Logo, este aquí, como é? É macizo. Pero cal é o prato? Sí, pero... Primeira, o macho. Oye, Manolo, no llores tanto, porque Dios en el campo santo, en el cementerio. Oye, Manolo, por ti me muero. La copa la pandareta, ande una chaya nova, amaro riquiño, para llevar de roda, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Oye, Manolo, no llores tanto, porque Dios en el campo santo, en el cementerio. Oye, Manolo, por ti me muero. Esa es muy bonita. Vale, despois, perdeche la gorra xa está. Perdeche la Ai, gorra xa Jesús, está. ai. Ese ainda te, Xa me sei comer. ainda te desensaiada do outro día. Xa non me acordo. Xa moito. Ay, No. La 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, perdiste la gorra, E non a encontrache por culpa da gorra. Tunda que levache. Tunda que levache, e a carre levare, encontrada noia, que xa non robare. De tocar. Este é o mismo que acaba de tocar. No, este é outro cantar. A Outro Matuta, cantar, sí, pero... Este non é así. tamén, É a tamén, Tricia. Eu paso doble así. sí, sí, sí. Eso non me acordo. Non te acordamos. Perdiste la gorra, e encontraste, perdiste la gorra, tunda que levache, tunda que levache, a carre levare, encontrada noia, que xa non robare. Ala, xa está. Ai, todos mala foto con a boca. Nós vimos para que asustar, Asustamos para que asustarmos. A última copla que botaste. Claro. Anda teu pa... como é? Non sei agora como botaches. Hai tantas que non te acordan. Acordanche ao mellor cando estás sola. Oh, Cando estás sola, mellor acordanche iso todo, pero cando estás, que sei, un pouco que te pon nerviosa. É verdad. É iso, é verdade, é así.
Tamén botábamos cal era? A Buenos Aires me voy mañana, pero Para iso eso eran as chachadas. Buenos Aires, buena tierra puede ser más que niña de cristiano. Esa tierra donde volveré a Buenos Aires me voy mañana. Botábamos todo. Ese é corrido tamén. Sí, tamén corrido. Pero esa é altísima, xa. Tamén hai outra foto de outra maneira que non botamos nós, pero xa non No, hai, sí, acorda máis veces, pero outra vez xa non Mira, pero acorda. ahora que xa botastes unha de cada, podemos dicirlle á xente que aproveitando que estades aquí, que vos preguntamos unha cousa, non? Porque nós xa estamos fartos de entrevistarvos. Si, xa sabemos. Nos Marina e Laurinda viven a Boal, podedes ir visitalas, evidentemente, é moi recomendable, pero xa que estamos Bueno. aquí, se queredes, pues, Se queren. aproveitamos e preguntamos unha cousa, sobre todo xente que igual teña pois menos experiencia en traballo de campo, xente máis nova ou porque calquera das dúas é darlle un tema e xa hasta 3 cuartos de hora despois non hai que preguntar nada máis. E xa miras que cambiaron Vanche contar todo. o magosto, As Cambiaron. da Boal. Cambiaron magosto as da Boal polo día doxe. Pero ahí, entonces, o martes nos vemos. Sí, non falta o magosto, facémolo o próximo sábado. Vale. Que estaba a punto pa martes. pa martes. Estaba pa martes. No. E vai Polo lunes ou pa É o martes. día 3. Para el 31, para otro Sí, porque era festivo así. Pois cambiaron para o próximo sábado. Mira o que nos din por aquí, que Como? queren escoitar como era cando facíades o serán. Que é a pregunta? ¿Cómo vos organizabades? ¿Qué empezaba? ¿Cómo chegabades allí? Éramos as máis vellas que sabían, que sei, íbamos a facer o során, e facíamoslo, claro, algo arriba no monte, ou onde fora, nunha esquina calquera. A que hora? Ai, vamos polas 8, 9, este ás 12 da noite, era o que tiñamos, que non podíamos facelo máis. É cunha luz de carburo ou... Un candil do gas. Ou cun candil do gas. A mellor eran 2 ou 3 candiles. No, E cada era serán moi raro tocaba- porque todo o mundo non había deste para comprar as luces de carburo, Claro. nin iso, que non había outras cousas. Que tiña los Non carburos había xa outro- xa eran os ricos. Entonces vamos para ali moitas veces miramos os rapazes, porque sabes, os mozos todos son pillabans. Asoplaban yo o candil, Vamos as escuras. que vamos ás escuras. Capa o candil, non sei que. Eran aqueles rapazes porque iban a unhas xente maior, coas fillas. Pero había una zona plana para bailar, ¿no? Ah, sí, claro, tiñamos que aplanalo ben. Tapábamoslo con riba por río con colmo, arregar unhas esteiras, mimosas, e ala, tapábamoslo para que non ter frío. E por riba cobríamoslo con colmo. Iso que era? Dille como É que se xa- chamaba esa construcción que facíades para facer o serán? Como se chamaba iso? Non chamábamos un barreco. Un barreco. Un barreco. Pero era a casa do serán. Era a casa do serán, sí. Serán. Van a facer o barraco que para ir a facer o serán. Un barreco é como dicir un alboio, non? Un alboio, Eso. claro, pero... É unha palabra xenérica, pero sí, o sitio, pero como era o que se usaba, solo se usaba para iso. Para iso, Era un para máis barreco nada. solo para facer o serán. E moitas veces alajábanos. Quantas veces? Unha xente que tiña manía de comigo, andabas con un chaval que gustaba de ti ou cosa, e a outro ao mellor ou outro tamén gustaba, chegabas á noite e por un lado só tiñas ali no chan. O sacaban unhas estacas que metíamos, e claro, metíamos uns paus por arriba. Entonces, cando chegábamos ali, moitas veces, e agora como facemos? Pois nós andábamos, viñan os rapaces de aí de Río Fría, viñan todos de Vilar e por aí, axudámonos e levantábamos o barraco todos para arriba e veña a bailar dentro. ¿Cuántos días ibades, María? Pois íbamos 4 días. Seguidos. 4 días para facer o No. martes. Sí, pero no, era o martes, no, era o martes, e o jueves, e o día, e Os días o sábado e o serán, e o estamos domingo. preguntando. E o sábado e o Martes, domingo. jueves, sábado e E domingo. domingo. E domingo. Sí, sábado e domingo. E cada serán tocábanos a unha pareja a alumbrar. No, sea, era moi non raro non alumbraba Lourinda, sempre as mismas. que che viñan moitas veces e dicían, ai, meu pai non me deixou traer o candil, que non, Claro, non tía. tiña con que cenar, que non tiña con que alumbrar.
Ala, tiñan que traer as que eran as cabeceleiras que empezaron no Során, tiñan que se fastidiar se querían levar o candil. Como chamaches as Cabeceleiras. Zaleiras. Cabezaleiras. Sí, cabeceleiras do Során. Eran as que lle tocaba cada da serán leváranos... Mira, a mí tocábame esta noite a mí. E a mañán a noite aquel chaval. E pasado aquela chavala, así. Pero se non lle deixaban os pares levar o candil, ou a luz, que xa era moi rara a luz, ou unha linterna, xa era moi raro, pois tiña que as que fixeron o Során fastidiarse na casa e quedarse no... levar o candil. Cabezaleiras Porque o outro lle as que deixaban. organizaban. Si, eu son cabezaleiro. Eu son cabezaleiro e meu pai non me deixa levar o candil. Entón, como o arreglamos? Pois a outra compañeira. Outra compañera. Claro, Entón eran claro. dúas cabezaleiras. No, éramos tres. Tres cabezaleiras. Sí, tres cabezaleiras. E eran sempre mozas. Era moza, sí, era moza. Mozos non era cabezaleiros. Esta mozo non podemos meter cabezaleiros. No, pero él actuaba sempre. Os rapazes actuaban moi raros dali con nós. Conforme nós íbamos a empezar o Során, eles iban tamén. Axudábamos a... Sí, axudaban a empezar o Során, a cantar, porque dicíamoslle nós, veña, empezai vos a cantar. Empezaban os homens, e os homens tiñan unha voz alta, non? Pois ti tiñas que o acompañar tamén, que eso non... Tal como facía Orlando cando fostes os seráns que volvimos nós. O Orlando... Que vai estar o martes. Pero é moi interesante esta figura das cabezaleiras, que como sabedes eran as encargadas de que cada día estuvese a luz, de que o local estivese presentable, de que se o alajaran, que podedes no diccionario aparece, alajar, Sí, alajar, sí. se o botaban abaixo, por algún capricho, por algún pique, pois eran as encargadas de volver a levar arriba e pedir a colaboración dos mozos, pero os mozos non eran cabezaleiros. Non eran, os axudaban si querían. Sí, si querían. Era voluntario, é como de cantar e tocar. Eles actuaban con nós como se... Axudábamos. Sí, sí, sí. Eso é. Eles axudábamos a levantalo e ali non... Por eles non fallaba. Pero había algún no medio que tamén, ao mellor era o que o atiraba, que lle mandaba a novia ou lo que fora, e eles despois, sei que lle dábamos pena, non sei. Axúdanos aquí, dicíamos, axúdanos aquí. Eles cantaban solos? Eles alguna vez cantaban solos? Non, e vos bailabas? No, eles cantaban sempre con nós. Con nós, solo non cantaban. Cantaban sempre con nós. Pero A que era cando máis cantaban os mozos, daba gusto oír. A que era máis actuante para facer o Serán era unha que lle chaman Aurita, que da que non está ben, sei que non que das Quintáns, era da Boal, pero casou nas Quintáns. A reina daquela maneira, pero bueno. Ahorita era a que tocaba contigo, non era? Ahorita era a que tocaba contigo. Tocaba sempre as dúas, porque Sí, dicíamos outro día que casi sempre tocaba desde a dúas, non? É unha que lle chama Laura, e era que empezábamos o Során, e era que nos preguntaban, ai, mañán que? A que hora empezamos? Ou isto, pois mirad vos ou máis ou menos, sempre nos... Ti e máis ahorita, era das éramos dúas. as perdiñas máis do pueblo. Que andábamos así. Pois las viñan esta juventud tamén. A juventud a bailar. Nós éramos un poquinho máis novas. A xente máis bella tocaba na pandareta moitas veces, se Moitas queríamos veces, sí. bailar, decíamos, ai, tocai-nos aquí, tocai-nos, veña, vinda cá, tocábanos. Tocaban xoanos de deixar Tocaban. que bailen nas raparijas, que tocamos nós. Era un rato solo, ¿no? Un ratiño solo. No, tocaban a festa inteira, a festa, Desde a bota, a festa, sí, a festa inteira, que se tiran da jota, o paso doble, O corrido, o o segundo. corrido, ou eso. logo terminaban esas, Sabes que hai? e iban outras. Eran os suplentes. Sí, pero eran as que nós hacías. tamén queríamos que foran as vellas para que se non tiñamos que tocar, porque tocaban as raparigas todas, pero despois claro, se non había quen tocara, os de fora mellor non que tocaban, se viña algún que sabía tocar, a mellor, eu miro o meu pai, pero perdonai que vos a dizer moito. E entonces, claro, ao terminar en aquelas, tiñamos que volver nós a empezar outra vez. Pero A tocar. tamén desa xente máis bella tamén era vos mirabades, escoitabades como Sí, facían para así como era. aprenderon elas, sí, xa. Sí, eu aprendi ainda algunha, porque unha tía miña, a máis miña nai, que morreu, ainda era nova tamén, que tiña 40 anos, pero cando morreu, pero a miña tía quedou despois máis, durou máis tempo, tiña 94 anos cando morreu, Aldina. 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 Falamos dela antes. Sí, pois Con sí. Alexandre. E ela foi a que nos aprendeu a tocar máis. Ela era a que nos... Raparijas, he de machucar as mans, dicía ela así.
vos dar coa pandereta que a vida de aprender unha vez. Porque non tía, aprendendo ando. E despois eu aprendi a calar raparigas algunha nun plato de porcelana. Ai, unha que sempre dice, ai, a min aprendeu unha marina a tocar nun plato de porcelana, claro, porque me aprender a miña tía, claro, pouco se sabía, pouco... Onde vamos? Porque ainda houve un despois túa, como do tempo de Laurinda ou así, que aprenderon de ti. Sí, Que aprendiches de Marina, Laurinda? De Marina, de... Sí. E de Aurita, de... Sí. Éramos máis E a Reina tamén, porque a Reina... Sí, a tocar fala. así. Claro, porque hai que pensar que Laurinda é sobre todo unha gran bailadora, tamén toca ben, pero eres de que ano? Dilles de que ano eres nacida? 47. Do 47, eso quere dicir que ainda o Serán se aguantou bastante. Eu acordame cando eu era chavalita e eu non lle axudei. Era unha rapaciña ainda cando fixeron alá na reja. Sí, pero pasámoslo ben, home, pasábamos Pero eu iba ao Serán, Que viña a Eu Guardia non axudei, Civil. pero ao Serán iba. Chamábamos a Guardia Civil e Me nos gustaba. escapábamos, agachábamos. Ao mellor mentes non pasaba aquel barullo todo, agachábamos, pois levábamos outra vez a empezar o Serán, estábamos a andar por un lado para outro se viña a Guardia Civil ou se viña o cura. O cura que nos alojaba o Serán tamén. Ai, que, mira, escoita, Mar perdón aí. Máis dunha vez nos foi a chamar a atención que para isto. E denunciounos, éramos bastantes, pero só denunciou 4. Tuvemos que ir ao xulgado, ao cuartel e a pagar na cara os iso, foron 50 pesetes, que a Marina non a meteron. Meteron a 3 e eu 4. A ti tocou A mí tocou tamén. Que ano foi, Laurinda? Que ano sería iso? Pois, vaya... Pois tendría eu, a ver, 15, 16 anos, por aí, 60 e pico. por aí, Cerca do final, porque falarades que ti tiñas 20 anos, máis ou menos. por aí máis ou menos, sí, porque xa, naquela xa non facían, xa se acabara o Serán, Marina. Sí. Despois facíamos a festa das panderetas. Porque a festa das panderetas facíase no verán. No verán, aos domingos, na carretera, onde había un rondel ali... Un alargo. Un alargo, ali facíamos. Polo menos Tomábamos a tiñamos pandereta. 4 ou 5 sitios Pois- facer a festa das panderetas. Por 2 veces o cura presentouse na festa Das panderetas tamén. das panderetas. A ver, pero- a prohibir a festa. Como foi iso? A ver, outra pregunta. Por que deixaste de facer o Serán de inverno e seguistes facendo a festa das Ah, pandeiras? festa das panderetas, no Estás domingo. collendo o rollo, non? No verán era Sí. solamente os domingos, entón era a festa das pandeiras. Por que se deixou o Serán e seguiu o que é a festa das pandeiras? Porque nos queríamos nos divertir. E no inverno por que o deixaste de facer? No inverno deixámoslo, despois no inverno ben no verán e tiñamos que ir traballar, que non era como agora, que tiñamos que ir para veces a echar ou labrar ou cousas, estábamos cansadas e tiñamos... Pero quero dicir que os últimos anos estades dicindo que había festa das pandeiretas, pero Serán non había. No, xa non me... Non No. facíamos. Serán non, pero festa sí. Despois empezaron temes que incluso había unha chavala lá que foro o cura a lajarnos a festa das panderetas e a rapariga aquela tanta rabia lle deu que se puxa a pelear co cura. Sí, Fixo moi ben. sí señor. Tiño merecido. Dios, agarrou polo peito e dixo... Sí, Claro, foi a Nieves. Porque Dixo, A Nieves pois, da- a Nieves da a Seca, festa sí. facémosla, se non, te vai por aí para baixo tamén, por sempre para baixo vai rabiado. E ele digo, pero despois non me llamo tanto así. claro, porque Sí. vos esforzabades Tiñamos por facer medo. aquilo Claro. para a xente, para que toda a xente fora a pasalo ben, e viñan estes mandóns. Alejano, porque tiñamos que ir á misa, nós claro, en vez de ir á misa, nós Íamos á íamos festa. para a festa das panderetas. Claro, porque era domingo a misa. Claro, e non iba nadie á festa á misa, iba de pouca xente. Entón nós, el, Dios, Pero nós éramos picaronas, que nos alojou a festa para logo el marchou e nos marchamos pola carretera abaixo damos volta. e puxámonos a tocar a botar as canticas ao cura. O señor cura no baila Bravo. porque tiene la corona. Baila, señor cura, baile, que Dios todo le perdona. É máis... É máis quizá, cousas. Dai Máis para arriba. oílas. todas. E despois, O bueno, cura cando vai fora deixelle dita a criada: veña tarde, veña cedo, deítate na miña cama. sí, Eso, ese
larga. Bueno, despois tivo que se aguantar. Porque a juventud tamén... Aparte tiñamos medo, porque volvíanos a denunciar, naquela non tiñamos cartos. Anda, vai a multa. Que eu tengo que pedir os cartos, era 50 pesetas, me parece, naquelo, ou 100 pesetas, algo así. Non 50 pesetas creo que era. Pedir as prestadas para ir pagando. Eran, naquela eran. Sí, Non batíamos os Serán e dicían, aí van a Guardia Civil. E incluso xa vos lo contén, que estábamos a facelo o Serán, e había era nunha corte bella, cubrímolo por riba que estaba arruinada, cubrímola. E era nun sitio, dun lugar que había, dunha casa que tiña retirado para atrás unhas cortes bellas, e fomos de pedir, e deronlo o sitio para Para facer o Serán. Pero chegan da parte de Frades, o Serán estaba así a piña. Escapai que ven aí a Guardia Civil. Me cago na ordenada. Claro, naquela tiñamos medo da Guardia Civil, hoxe se cousa, dízolle calquera cousa, non? Pero tiñamos un medo que... Naquela, non sabíamos onde nos sabíamos de meter. A verdad que sí. Dixan, agora, tanta xente, non meteronse que había un portal por unha curcillada para baixo, outros quedamos ali, as que facían no Serán, quedamos ali unhas poucas. E vai, dixe, pero agora ven a Guardia Civil, que lle dicimos que nos vai encontrar polo camiño, vai, porque mira que éramos tontas. Podíamos dicir, nós vimos de calquera sitio, pero vai nos encontrar, que lle imos dicir? E dice así un chaval, espera, imos facer ben, imos entrar aquí na casa que lle chamaban Laura, na casa da Laura. Mira, eu fago morto, deito-me no chan cos ollos cerrados, das que quedáramos ali. Ainda quedaron polo menos 30 ou máis. Era unha cantidad. Eu escapén, A mí non me pillaba. Meteuse dentro dun forno, ou había un forno, e meteuse dentro. Un rapaz, eu metome aquí dentro. E meteuse dentro, e dicirles, eu metome aquí, ou deitome aquí. E vos chega a Guardia Civil e dicirles así, estamos nun velatorio. Entón no defunto, mire, pasen para dentro se eu quero mirar que está ali. Está ali deitado. E eu así fago. E dixen, pero tu és pavo, Manolo. Como te vas por aí que ao mellor pegache a risa? Pegache a risa e a Guardia Civil se descobre que a mí non me ha de pagar. Eu penso moitas cousas e a mí así marchen e fastidiense. Como se foi, ele entrou para dentro, pero a Guardia Civil non entrou. Non foi para dentro. E moitas veces da rúa e todo, e vamos a usar na rúa, que despois nos, claro, se non, ao mellor éramos poucos, e nunha vez fui a Guardia Civil á rúa que lle deu un palustrazo cunha porra a unha muller que quixo escapar pola porta para fora, que apañou, apañou, caramba. Ai, naquela, daban, Oxe iso non se pode facer. Pero naquela riaban e quedaban uns paros no lombo. E despois xente por riba apañabas porque viñan todos os pais e non tiñan cartos para chetar ni cosa ninguna e chupabas de todas as maneiras. Anda por riba. Ai, non. Apaña. Moi ben. Unos hai unhos Preguntas. Levábase comida ou viño? Non. Aí era... Non, aí nada. Iades ceadas da casa, non se Marina? Como? Iades ceadas xa, despois de cear. Si, eso non íbamos, pois, comíamos Cando chegábamos, comíamos. Na arroz da noite viñamos, pois, comíamos algo cando estaba. Ai, non. Sí, no, sí, habíamos de levar da comida, así que non tiñamos na casa para nós. Que dará xente. Bueno, pero viño había Pero non. Non, nin viño, nin nada. Ali non se levaba nada. Non se levaba nada. Non. Porque os teus pais tampouco era non unha chodaban, casiña, era para facer o baile. Aquilo é para fazer o baile, A xente xa estaba, normalmente xa iban ceados, de cear despois podría pasar, pero o normal é que fosen ceados, e ali era simplemente para tocar e bailar, e tocaban e bailaban horas e horas. E non E había onde quitabades as panderetas? Quen as facía? Nós comprábamoslas. Na cala xa había panderetas, Eu tiña panderetas Sí, primeira había. que tamén. Eu rompeu por aquí, pero ainda ten. Quen non tiña? Que non tiña, tiñamos que lle dar nós. Já viñas ti a tocar, se non tiñas pandereta que queríamos que tocares, pois tiñamos que che dar a pandereta. Decidíades vos quen tocaba e quen non? Non, dicía, quen quer tocar? Moitas querían bailar, non querían tocar. Pero anda aí, home, que tamén, entonces, se non vían as vellas a collense a pandereta, a xente maior,
Tocaba moito. Os rapaces estaban rabiados porque as vellas non querían que viñeran ao Során. Non querían que viñeran ao Során porque, claro, os rapaces querían namorar coa rapaz. E as rapaces tamén non lle gustaban moito tamén que foran os pais, pero non te deixaban ir sola ao Során. Iban contigo. E se querías namorar así con alguén, bailabas... Ali a bailar, falaban ali a bailar, pero do resto, se iba, o rapaciño daba a volta da portiña para a casiña del, e ela para a casiña, no. Pero diche que se che gustaba máis un, bailabas máis con ese que con outros, ou non? Bueno, no, que espera, que eso non ibas a bailar, non te deixaban bailar. Vale, pero logo eran os mozos os que escollían con quen bailar. Os mozos dicíanche, per bailar, e dicíanche, tío, non se gustaba moito, dicían, non teño gana que me dou nas pernas. Dou nas pernas que de medo. Entón, claro, viño o outro, e gustaba aquel, claro, gustaba aquel mellor, e bailaba ben, e collías tú, para, non bailaches comigo, non vas bailar. Espérase aí. E non te deixaban. A mí agora me daron hostia polo mismo, No, o propio chaval. Se non é polo chico que estaba bailando comigo, porque puxa así a man, o brazo, Vou sacar a bailar. Vou sacar a porque non me foi bailar a min, que foi bailar. É dicir, Laurinda, espera que contas ahora, que para que te escoitemos todos, que se andou tamén bo. mira, ver bailar, non vou bailar que non dou máis pernas, non teño gana de bailar. Te tirabas que para atrás das outras compañeras. E viño o outro, ven bailar, ó. Se te agarrabas el que foi bailar, tiñas que o deixar, eso non apañabas. E non a veces fixen nos Során Fredes, que había os Során Fredes. Foi o último que se fixo, os Során Fredes, E eu fui bailar, dixenlle a un, non che bailo, que non teño gana, que ele era conocido. Pero fui outro que bailaba de maravilla, eu fui bailar con ele. Hombre, bailaba que... O Során, ele foi bailar con outra, pero eu pouco bailei a máis o outro. O Során era todo dele. Que fixo? Bailaba e trunpuxábanos, tirábanos, e para non armar barullos nin cousas ninguna, pois. Seguíamos antes nunha esquina a bailar e adiós. Meteuse a desfacer o baile Era a bailar coa outra. Pero entón ele atracaba todo o Során. De incomodado, como estaba incomodado por iso, porque non lle fora bailar. É o caso de ti que estabas contando antes como que che bateron, non? Conta iso. Sí. Isto foi... Non hai tantos anos, había o baile vello en Mundariz, que agora é o Claudio. Isto foi no baile, non foi no Serán. Isto foi non foi no Serán, non foi no baile. E nas mozas puñámonos todas nun coro. Viñan cando empezaban a tocar, orquesta ou a música, o que fora, iban os mozos a sacarnos a bailar. Entón iban e dice, bailas? Entón, miraba, eu, como a min, todas, se me gustaba e ver se miraba que era feo que non me gustaba. Non bailo. Non bailas. Por qué? Porque doime aquí unha perna, que non podo movela. Pero había os que marchaban e había o pícaro, así no baile, así polo lado, había todo sillas, e o tipo ese sentouse nunha silla. Bueno, chegou outro mozo, bailas? E empaian, ai, tú si que eres bonito, carajo. Sí, bailo. Fun a bailar con él. O que me chamara antes que lle negara ao baile, levantouse, porque con este comigo non. Levantou, e o chaval que viera comigo puxe así o brazo. E non me tocou, pero íbamos zumbare. E facían así moitos, Iso pasaba no Serán tamén. Iso pasaba no Serán igual, no baile no Serán tamén. Nas cortellas igual. E houve un que chegou a darme. Daba $200, fíjate. Bueno, quedan 5 minutiños, porque despois temos que cambiar rapidamente as mesas, como vos dixen, para a charla de Rafa. Xandro, que ti queiras, se queres que toquemos todas xuntas, se quedas se unan e votamos a Jota ou o que ti digas. Porque non bailas. No, Guiller, no. Olha, eu tamén bailaba, pero as pernas que non me... As pernas xa non lían. Como é esa? Hai bailadores vos aquí, Eu pidiño eu pedi a erva ao campo, eu campo pedi unha reja. Non é a Jota? Sí. O campo pedi unha reja. No, dixo ele. Eu pedi a erva ao campo.
Eu pediño leite á vaca. Aí. Eu pedi o leite à vaca, e a vaca pediu uma erva. Eu pedi a erva ao campo, o campo pediu uma rega. E o campo pediu uma rega. Ai lá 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 lá. A ver, botamos esa. Ai, quen é que me deixou a pandereta? Claro, claro. Ah, para bailar, logo. A Lorinda que vai. Bota a Lorinda, bota para aí. Ahora non cola. Bota claro, bota de punta aí, Sí, hombre. a tarde bailamos. A tarde bailamos. Ven aí o meu bailador, a tarde bailamos os dous. Outro, e que tamén. Vamos tocar. Sodes todos bailadores. E bailadoras, e pandereteiras, e de que todo. toquedes vos, porque eu No, toca. canto de alto. E entón a cantar de alto. Aquí tens que cantar de alto, que é como nos gusta, Marina. Ai, por Estabas cantando de Canta, baixo, entonces, tú toca con todas, Dale sabes? para diante, nos vamos. Canto eu solo, non eu. Tú eres, No, eu canto contigo, a ver, e eles tamén. tú eres maestra Algo tamén. aprendimos de antes. A ver se sabemos. Eu sou maestra. Non, si eu. Non como a miña che calquera. Comeza ti, xa, está. Thank you.
Bueno. Temos que ir acabando esta parte. Vale. Eu creo que era bonito que nos puxéramos aí e fixéramos unha foto todos xuntos. Que vos parece?